faisán! Dios, déxenlle un home! Ai, mamá, que o matei. Ai, miña veciña, ve ser un home, un repartidor a domicilio. Carai, fai un repartidor no medio do monto. Eu que sei, estes de polo móvil van ao quinto inferno, onde os chaman, chico. Son buenísimo, moi Pai, eficaz. pois eu xuro que lle tirei ao faisán, Pero que faisán ni que nada, mamalón. Ti non ve a caixa, este é un polo. Ai, pero tampouco está en veda. Home, mira non, temos que aproveitámoslo. Ai, saliu un tiro bárbaro, se ve o polo asado. Te quero moito, cariño, quero-te moitísimo. Pero estás a hora, non ves que non estou perdido abaixo? Hoxe, Air Galicia... Conquista madrileña. Violencia. Espectáculos. Humor inteligente. Elegancia. Ai, mamá, que o matei. As festas populares. Boas noites, amigas e amigos. Polo visto, hoxe vai de festas populares. As festas populares recollen o máis fondo sentir da nosa terra e case todas se remontan a 12 ou 13 anos atrás. Non é cousa de tomalas a coña, pero... En fin. Ai, ó. Moita latiña me está dando iso de organizar as festas. É que a xente é moi repugnante do noso señor. Sí, ó. Home, a mí vai me ben, porque así aproveito para clarear algo de diñeiro, sabes? Aí estás ti, carallo. Co que chupa a facenda... Mira unha cousa, a xente está contenta cas festas, polo menos. A xente sempre ten algo que dicir. Querían algo cultural. Sei que non lles abonda co combate de museo feminino. E tamén din que non hai nada para os rapaces. A logo que se te de tiro para quen é. Pero dis que non está ben que os nenos anden disparando con escopetas de balíns. Claro, carallo. E o próximo que é prohibir tirarlle aos gatos. O peor de todo é o do palco. Mira que o fixemos nun sitio precioso. Ali pegadiño á capela románica, parede con parede, feito de bloques, ben recebadiño, pintado de branco, carallo. Pois nada, queren tiralos de patrimonio. Cojo, nos tipos de tipo. Xa é unha obra implacable, home. A capela que dá pena vela, ten 500 anos, o palco novo, de tirar algo, tirar a capela. Claro, home, polo menos, co palco, ainda tapas algo a ruína, esa. Pois mira que non ian estar ben as orquestras tocando ali. E os modos bailando aí arrimadinhos e tal. Claro. Depois ainda se queran van rezar e vanse confesar. Claro. Mira, vou dir unha cousa, Macías. Estes que están agora na xunta están en contra das tradicións. Ese é o peor que pode haber. Dígase. Ti crees que fixamos ben? Pois claro, muller, claro. Se non queremos poñer cartos para as festas, pois non nos poñemos e listo. Xa, home, pero ter que marchar a Laponia parece máis exagerado, Aí seguro que non nos atopan. No, Home, por fin vos atopo. Comisión de Festas de San José Antonio. A ver, canto ides para este ano para festas? Ui, que carallo. A xente está dando entre 50 e 70 euros, Betty, ti estás segura do que imos facer? claro, Costolla. Tenlle moitas voltas ao jarolo e creo que xa estamos preparados. É que eu nunca o fixen con preservativos. Pero Costolla, ti estás liro?
Por qué? Pero non ves que non se pode facer sin preservativos. Eu sin preservativos nunca faría, Costolla. Non, xa, así é que eu estou convencido, Betty, pero é que estas cousas hai que falalas antes de facela a primeira vez. Hai que ser responsable. Descarado, Costolla, descarado. Que? Esos preservativos, nen? Sí, comprei unha caixa de 12. Doume un montón de pau comprarlos na farmacia. Pero a ver, Costolla, esas cousas non poden dar corte, nene. Porque eu sou un síntoma de inmadurez. Controlas. E ti crees que chegará aos 12? Buah, sí, home, creo que son moitos, pero estiven practicando na casa eu só. Comprei nos de cores. Buah, Costolla, mima, neno, estás en todo, Que guai. E ti crees que este é o bo sitio? Costolla, non hai mellor sitio que este, neno. Ademais, agochados detrás do banco, aí non nos ve ninguén, controlas. Buah, descarado. Veña, os preservativos, trae. Buah, mira, están aquí. Ai, neno. Veña. Aí vamos, xa. Veña. A mollona por ilada toda, neno, veña. Preparado, aí va. Estou moi contento de utilizar os preservativos contigo. Eu tamén, Costolla, aí tamén. Sí, señorita, sí, señorita. Porteime. Abogado. Bueno, pero que pasa? Estamos soñando. Que fai vostede aquí, Home, quería contarlle algo. Vin a porta aberta e como somos amigos... Non somos amigos, veña. Que queres? Outra das súas estúpidas ideas. Home, naturalmente. Escoite. Festas para Galicia. En cada pequena aldea, cada vila, cada 4 casas, unha festa. Sí. Me vai seguindo? Mais ou menos. Escoite. Nestas festas habería o seguinte. Pola mañán, caiteiros, tocando alboradas. Logo, gran lanzamento de foguetes. Rapatatá, con moitos estralos para meterle bulla a xente. A ver se me vai contando. Ás 12 do mediodía, en punto, misa solemne. En honor do santo ou da santa. Que lle vai parecer? Home, siga, porque é que non me entero. Despois vai tocar a banda ao mediodía. Eso podemos chamarlle sesión verbú, porque a xente tomaría o verbú. Despois, a comida familiar. A sexta, e ao chegar á noite, gran verbena. E máis foguetes. E na verbena, música na que nos gusta a nós. É dicir, reggaetón, cumbias, pasodobles, cousas. Bueno, que lle parece? Pareceme fenomenal, pero é que iso xa existe. Amigo meu, iso son as festas de Galicia, son todas así. Nelas hai gaiteiros, hai fogueteiros que meten un barullo para reventarlle a cabeza a xente, despois hai unha procesión, unha verbena, e veña. Abogado, non é exactamente eso. Nas festas que eu fago son diferentes. Escoite, aquí todo o mundo, todos os artistas, a xente, as das procesión, todos irían en pelotas. Festas en pelotas. En pelotas. É a mellor idea que escoitei na miña vida. A que sí? Sí. Entón, claro, xa o estou imaginando. Os gaiteiros estarían en pelotas. E os da sesión verbú en pelotas. En pelotas. A procesión toda en pelotas. E xa que continúan en pelotas para a verbena, porque iso é fundamental. Hombre, vostede imagine un paso doble en pelotas. A ver, bailando ali. Islas Canarias, Islas Canarias. Pom, todo en pelotas. E a comisión de festas que este en pelotas. Oh, menudo exitazo. E os fogueteiros en pelota picada. Cuidado, Gago, cuidado. Iso xa é perigoso. Vostede imagine un fogueteiro en pelotas. Un perigo. Claro. Poden confundir a mecha. Natural. ¡Ay, Galicia! O gran Monchiño está facendo unha nova fazaña. Está pasando o deserto do Gobi sobre un arame para celebrar as festas patronais de Gobi. Certo, un lugar moi solitario onde non hai unha soa gota de auga. Sempre están queixándose que non teñen auga, que ben refrescos ou cerveza. E que sempre non as pensa ben. Queres un trago? Non. Bueno, pois nada, eu marcho que quedei en Kabul nun botellón. Si, ali en Afganistán. É que me dixeron que os talibás son moi amigos de tomar calimocho. Veña, pois ata logo, Mirade ben este xarrón. Deixoumo a tía Elvira antes de morrer. Era a cousa que máis quería no mundo a pobre da vella e deixoumo a min.
Pobre tío. Se non era aquí a todos os lados en pelotas. A compra, ao fútbol, ao bingo. Aquí se montaba cando ia a misa, como tiña a cabecilla a vella. Descarados. Calada boca os dous. Eu agora teño que sair un momentiño. E non quero nin pensar que en canto saia pola porta algún dos dous me vai rachar. E non quero ter que adivinar que non rachou nen desgustarme co que o fixo. Nen estar todo o día na rúa pensando se me va de rachar, que estarán facendo co xarrón, que eu non podo viver con esa angustia que me suba a bilis a boca e me poño fatal, e eu teño os nervios xa desquiciados como para andar pensando todavía que me vai romper o xarrón e que vai pasar con ese xarrón. Así que vou facer a única cousa que podo facer, a máis intelixente que podo facer para non vivir con este peso na conciencia. Está claro? Ai, que ben que vei. Que tranquila queda unha. Que peso me quitei de enriba. Hasta logo. Ala. Agur. Pero tampouco pensaba rachalo, Nin eu, que va, se a mí encantaban. Sementarei, loguiño de Craleón, en Campano como Medre, hai un meniño, un vello e un cantar. Un meniño revolteiro que fora na lingua rei, que suban os peixegueiros a fruta del garrobar. Eu teño unha dúbida. Outra dúbida, Roy, Hai unha cousa da letra que non entendo. Que o que non entendes, ó? A ver, por que o neniño reboldeiro sube á árbore a roubar froita verde e non é mellor que a colla madura? A ver, Roy, a ver, Suba a árbore a apañar a froita verde, porque a froita verde xustamente está na pola. A froita madura xa está no chan. Xa caíu. Entón, por que non a colle do chan? É máis doado, non? A ver, Uxía, se nos centramos un pouco. A onde é que sube o niño reboldeiro? O pexegueiro. O pexegueiro. E que froita é que dá o pexegueiro? Non me digas. O pexego. O pexego. E que fai o pexego cando cae no chan? Chof. Chof, esmágase, estrágase o pexego. Non vale para comer, entendes? A mí tanto me ten, non me gustan os pexegos. Corre, era ben mellor morrer, era ben mellor morrer. Gústame o maracuyá. Os paraguayos. A papaya tamén é boa. E a merda, Aguacate. Os kiwis. Ai, que foi, Pensei que non lle gusta moito a froita. Ela é máis de churrasco. Bueno, o sea, que me dice usted que este piso es silencioso, ¿no? Porque es que yo no soporto el ruido. Nah, tranquilo de todo. Aquí non vai escoitar nadiña. Bueno, muy bien. Y dígame usted, ¿qué es eso que se ve según se asoma uno a la ventana? Que parece un palco a la música. No me van a poner la verbena ahí al lado, ¿eh? Mire que yo tengo mucha dificultad para conciliar el sueño, ¿verdad, Cari? Bueno, tú cállate, que tú de medicina el sueño es que ni pajolera idea. ¿Y cuánto dice usted que nos cobra por el alquiler del piso por una quincena? Pois mire, por ser para vostede voulle deixar en 3.000 euros. No me estará usted engañando, ¿verdad? Mire usted que a mí me han dicho que en este pueblo alquilan los pisos a 600 euros por todo un mes y junto a la playa. Bueno, non faga caso, home, que a xente é moi amiga de falar. Bueno, qué respuesta. Qué jodida la gallega. Es que tenéis una salida que es que a veces no sabe uno si subís o si bajáis. Bueno, ¿y me garantiza usted que es silencioso? Silencioso de todo. Xuro yo pola miña nai. Pues venga, nos lo quedamos. Porque, mire usted, tiene usted cara de ser una persona seria, ¿eh? Y además me ha mentado usted a su madre y yo la creo, ¿verdad, Cari? Bueno, tú cállate, que tú de fisonomía humana lo justito que es nada. Pues ahí tiene usted el dinero. Ajá. Oiga, ¿y qué son esas manchas de humedad que tiene? Vaya, ya se ha marchado. ¿Qué? Parecía honrada la galleguiña esta, ¿eh? No tengo yo la conciencia tranquila, ¿eh? Para mí que la hemos engañado, Cari. Bueno, tú cállate, que sabrás tú de sentimiento humano. Oh,
Pero chique, todo el mes de fiesta, que llevamos 15 días seguidos de fiesta, coño. Pero que ¿cómo puede ser esto? Todo el día fiesta, hasta las 7 de la mañana, joder. Y luego a las 7:30 vienen los gaiteros y están la bomba de Palenque debajo de la ventana. Y luego los cochecitos de los niños esos que hacen más ruido que pa' qué, coño. Pero ¿cómo se puede estar todo el puto día de fiesta, coño? ¿Pero por qué celebran tanta fiesta estos gallegos, ¿Por qué? Cállate, joder, que es una pregunta retórica. Que ya sé yo, ¿por qué lo hacen? Porque están atrasados, estos son como la tribu africana. Y tú, Cari, coño, está todo el día dándole a la sin hueso. Bien podía decir que el piso no era silencioso, ¿no? No, mejor cállate, que es que me tiene harto ya, me tiene harto. Cojones, ¿cómo puede haber tantas versiones de Paquito el Chocolatero? ¡Hey! ¡Cojones! Money. Saúdos a todos, que Dios bendiga esta casa que reparte azote como que reparte patacas. Veño a cobrar un boleto premiado con 6 millóns de euros. 1.000 millóns das antiguas pesetas. Comprobando números. Caramba. Moi ben, home, pero esta quiniela está sen botar, Acabo de facelo vostede agora mesmo, amigo. Pero, home, como se atreve a decir unha cousa semellante? Porque me vengo mesmo conto todas as semanas, Quere curar a quiniela sen botala, por favor. Vostede apuntou os números despois de ver os que saíron. Vostede está a dicir que eu son capaz de facer algo semellante. Se anda presumindo por todo o barrio de que me vai a enganar. Vamos a ver, eu teño todo o dereito do mundo a cobrar este boleto. E vostede non ten dereito ningún, así que veña, fora do meu local. Con calma, tranquilidade, que estas cousas son sagradas. Vou facer un esforzo e vou perdonar 1 millón. 1 millón de euros vou perdonar. Dame 5. Dame un oio. Non. 3. Fora. 1 millón. Non. De euros. Como siga molestando, me vou chamar a policía, Este. Dixen que non. Vamos a ver. Tece. Pero, por favor, non me moleste máis, Fora. Fora. 1 euro. Non me dea máis a tabarra, fora. 1 euro. No. Tome e arranque. Picaches, paspán, que non ten premio, non estás a nada. Idiota. Saúde, españoles. Son el solitario. Me llaman al pasar el solitario. Non gustou nada este chiste. Pois se non che gustou a ti, mira a eles. Tranquilo. Dale un voto de confianza. O mellor o próximo está moito mellor, mirad, a ver. Rea que toda hora ten este queixo. Eche ben mantecoso. A que lle compraches? A rosa da pasa. Únicamente. Ai, ches. Sabes que a pesca do Torceiro non puxo un can para as festas? Non me digas nada novo. A borracha do Quinto non puso ni un céntimo. E ainda por ría vai ali gastar pista e dar envidia a parroquia. Aí vai, dando. Pois a da panadería, tendo un negocio propio, 20 euros. Deixarme tonta. E despois chama toda a familia, ven toda a familia ali a chupar e a bebere. E anda con sabe de ser unha fachendosa que parece a marquesa de Riestra. Ali. Sabes que me dixe un día? Non sei. Que cambia a braja todos os días. Por mira, varlle decir a miña parte o día que a vexas que se ten moito, que se levante de noite que o coma, se che jodía. Non debía ser, Pa festa sería que poñer todo o mundo, senón así nunca vamos dar traído a París de nolle. Pois é unha cousa de corazón, Non hai cousa que máis rabia me dea que a xente que non pon un céntimo pon unha festa. A min pasa chemo mismo, amigiña. Que asco. Había que matalos a todos con escopeta de cartucho. Había que botalos do barrio. Eso. E ti canto puxeches? Mira, mi non eran hombres, Estamos falando de outras personas, non de nós, da vida privada. Mira, eu sabes que non creo esas cousas e non poño nada. E ti? Eu? É logo que pensas que son eu, Ana Rosa Quintana, son millonaria. Eu non puxen un can. Pois tramos che boas as dúas. Como nos veñan pedir, a ver que lle inventamos. Ai, filla, ti e máis eu somos mulleres de mundo malo. Será que non demos salido do paso? Aí falaches. Hola, boas tardes. Son a comisión de festas. Canto queredes poñer para este ano? Parece que foi Dios que nos está escoitando atrás da porta, o que? E canto vamos poñer logo? Pois mira, non sei. A ver, Vivoriña, amigiña, canto poñemos? Eu hasta non sei tampouco. Mire, Maíza, a favor, a ver canto ten apuntado meu do ano pasado nesa libreta. Hortensia. Ai, pois ano pasado non puso nada. Non puxen nada, mira o que me dije, dixo na cara. Que facemos? Que vamos facer? O que faría a duquesa de Alba? Mamá, onde
Esto! O Palacio de Alba! Dios, que dixo este día! Como queixo tamén, querías queixo? Si non queren poñer, non poñan nada. Empezamos por aí. Jules, me cojo na madre que te pariu! Mira aí na carteira a ver canto ten! Deixo aquí. No carro da comisión! Que? Que te antén os tickets do supermercado. Ai, moi ben, que collemos a cristalería que está de oferta, vamos! A cristalería. Ai, mi madre. Va acá, hombre. Como me falte algo da casa, capote, caracho! E como non comprara suficiente salchichón, mato que eu misma. De seguido, un sketch clásico. Ai, Trotsky, que sorte tes de non ter nin frío nin calor, Estás aí como un chimpín. En cambio, mira como estou, Estou que non podo dar reuma. O cambio climático está acabando comigo, macho. Estáme matando. Ai. Home, mira que rapaza máis guapa, tan ben peinada. Suba, amiga, suba. Hola, eu estou como o carallo, pero vostede non está moito mellor, Ai, como está. Ui, como ten esa garxa, criatura. Ai, agora que me fixo, vostede vai unha cara coñecida, vostede non era... Sí, eu son a nena do exorcista! Sí, home, sí, agora xa me dou de conta, claro que sí, estaba eu entre Teté Delgado e a nena do exorcista, pero sí, home, sí. Que tal, lago, muller? Estou mal! Ai, mal! Non, xa se lleve, está como o carallo, É que este ano a gripe ben criminal. Que vai ao médico? Non! Teño vez para o primeiro xoves de mes que ven! Estou facendo tempo! Ai, a urxencias este ano está a tope, Mire, quero unha aspirina. Non! Eu quero cepillarme a cura! Porque son unha porca! Ai, mi madre querida, que fiebre ten, se está delirando, home. Mire, quero que paremos aí diante mandarlle un churrasco e así asenta o estómago. Churrasco! Que ten, muller? Non sexa soberbia, o que non comiu nada tan pouco na súa vida. Macale, que vou potear! Che, ni se lle ocurra que me vou comido perdido, pola ventanilla. Ai, que porquería, home, cago na tipa de... Eso pasamos por comer tanto kiwi, home, para ir facer de diente esa merdallada toda. Por comer tanto kiwi, tanta droga desa, tanto porro. Esta chavalada está botada a perder, home. Seguro que votades a eses partidos neoliberais agora tamén. Que non que agarramos onde, macho. Non, que digo. Vas-me chamar remilgado, pero eu penso que nos pasamos co dos piercings, Mira o que fixen eu. Tamén hai que ser pringado, home. Estás que facer como a mí, hai que saber beber e manter a cabeza fría. Bueno, xa, pero eu 14 cubatas que lle mande xa estou... Pois eu non. Eu recordo perfectamente o que fixen onta noite paso por paso. Tamén, mira que por un piercing na teta. Que pringado. Como mola, macho? Por que non puxen algo así? Hoxe, os tiranos mortos en a Illa dos Superfamosos. Xa, a vida aquí non está mal, home, vai estar mal. Pasa que Hitler ese non se integra, non fai piña. Además deben cartos. Pero que integrarse nin que hostias, home. Aquí viñamos a traballar. E, bueno, home, estamos aquí. O Mussolini non fai blanca de pan. Todo o día estumballado ao sol parece unha vaca bella. Dixemos que viñamos a traballar e vimos a traballar. Pero que min xa me fastidia unha cousa, que non me deixen facer sopa, por favor, facer sopa. Unha sopa. Todo chinito ata a punta do... Cago na... Mira, un día destes vou remangar un sopapo que vai ter que ir buscar os ollos a Saturno. Me cago na nai que o pariu. Menos mal que Mussolini me trata ben, senón eu non sei como ia soportar este cautiverio, non sei, que me angustio. Mussolini trátame ben, pero non sou aquí, que imos facer? Todo o día ca sopa na boca, pero todo o día. Que se quero comer sopa, que a ver cando facemos sopa, que se sopa de peixe, que se sopa de caracol... Un día destes vou no coller, vou remangar o hostión que vai comer sopa toda a vida.
Sin ir máis longe, díxenlle, ven acá, Mussoliniño, ven acá, axúdame a limpiar a choza que está feito un cortillo que nos enterramos na lama, chico. Pois non me fixo caso. Tuve na que limpiar os salos e quixen, dale ali as uñas, que freguei hasta que me cansei, home. Así non pode ser, home. Eu aquí estou amarjado, chico. Non me vengo outro, Hitler. Canta, a ver se me axudas a limpiar a choza. Pero vamos a ver, payaso, vamos a ver. Eu, un dos xenocidas máis sanguinarios da historia da humanidade, vouche axudar a limpar unha choza. Pero vamos a ver, drópolo, hombre. Eu creo que se cada un de nós poñemos algo máis pola nosa parte, todo nos irá moito mellor, digo eu. Home, sí, malo será que non nos entendamos. Mira, eu pola miña parte vou poñer todo o que faga falta por colaborar. Chinito, ti que dis? Podo facer algo de sopa placeal? Cago no chino! Non ten pastilla de salajarilla para llevar, non ten gracia a sopa. Lástima non proíban para sempre estes programas. Isto que acaban de ver non, que ainda tiña un pase. Pequeno, pero un pase. Prefiro máis isto. Isto que ven agora, isto é inadmisible. Cómodo isto, Non sei a quen se ocorrería facer estes baños. Sí. Sei, xeran algo, polo menos, non? Sí, ou unha mampariña ou algo, non? Está un inquieto, obriganche a falar por falar, non sabes? Xa, bueno, mira, que falar por falar? Darme un bico. Xa me tardaba, macho. Gracias. Me dá un churrasco. Vamos. Voulle resumir o sentir da miña alma en 4 fermosas e exactas verbas da nosa ben amada lingua galega. Mala chispa os coma. Ata outra, amigos. E tamén din que non hai nada para os outros que se É que xa teño bastantes problemas na vida como para estar pensando se me va a rachar o ratón. Pero dis que non está ben que os nenos anden disparando cos... Oh, nenos. De polo móvil van, os mandan. O que inferno. Claro. Con tu fascina, non? Están dentro.